Que ten Lugo que non hai en París. Por exemplo, ten a muralla del Lugo construída polos romanos. Que o mellor de Santiago de Compostela? Una catedral que hai allí, que vai moita xente. E que hai como un rei que ten moitas ollas que o tes que tocar e que despois xa te vas é como un honor para eles. Galicia ten monumentos de primeira, aínda que ás veces identificamos antes os de fora que os que temos máis perto. Estamos xogando co, co, contraste entre que sabemos de fora e que sabemos de, de dentro. Entón xa collemos aí un mapa mundi e xa tirábamos a pedras aí nos Canadá, aí nos Groenlandia, aí nos Rusia, de todos sabíamos algo. Os nenos as nenas sabían nos contar algo de cada sitio. Poñemos Galicia, tiramos aí, saleu a Ponte Nova, xa non sabíamos onde estaba a Ponte Nova. Estamos no Museo Provincial cos pequenos que queren coñecer mundo e tamén Galicia. Pois estamos coñecendo cosas de, de, de Galicia e do mundo, monumentos, lugares. Este obra doiro é unha das actividades do programa Verán na Rede Museística, pero hai moitas máis. En papiroflexia aprendimos a facer uns elefantes de papel, unha cabeza dun per, dun can, unha cabeza dun oso, un corazón, É e un con Cocos. Concretamente no Museo Provincial de, de Lugo, daza seis obradoiros, desde que rematan as clases o neno, aí ao 23 de xuño, hasta setembro que as volven a comezar. Entón, penso que a cantidade e a calidade son as características principais desta programación que levou a cabo a xerencia do, da rede museística provincial. Ata o 21 de setembro ofrécense propostas para todas as idades e para todos os gustos. Temos unha, unha moi amplio de, de idades, desde tres anos hasta os maiores. Entón, eh, do que se trata de facer unha oferta eh, cultural e didáctica eh, axeitada para os tempos de lecer. As inscricións son de balde e FANSE no Departamento de Didáctica do Museo Provincial de Lugo.